Todo listo para que comece a volta ao cole. Iso sin este inicio de curso, debido ao sistema de préstamos da Xunta de Galicia, reducirase a venda de libros en establecementos como este. Precisamente ahora os libros durante 6 anos teñense que manter os mesmos libros. Bueno, co tema que hai de libros de préstamo nos centros, pois eso, aproveítanos dun ano para outro. Este ano non hai ningún libro que se renove, sino que son os mesmos dos últimos anos. Aínda que moitas familias piden os libros por adiantado, a maioría dos pontevedreses esperan a última hora. A maioría da xente a última hora, sobre todo este ano, porque eso, como xa chiva, a maioría dos libros son en préstamo, moita xente interpreta tamén que non ten que comprar nada máis, e bueno, a última hora, pois eso, pediranlle o cuadernillo de inglés, o material, entonces eso, esperamos que a maioría da xente veña a última hora. A volta ao cole custa e moito. Soamente libros unha familia pode chegar a gastar unha media de 250 euros. Bueno, depende un poquinho o curso que sexa, que como xa che digo, como a maioría dos libros son en primaria prácticamente en ESO, prácticamente o custo é moi baixo porque son todos en préstamo, xa que vanlle dar os libros ao propio centro. Si non, se tivesen que pagar os pais, podían andar sobre os 200 e pico euros, máis ou menos, 220 e pico, 260 e pico para eso, un poquinho máis. Pero bueno, ese archivo, como maiores están en préstamo, pues posiblemente eso, a xente única que non chegue, porque a veces eso vai por renta, vamos, as veces o que non chegue teña que pagalos, el pagará sobre eso, máis ou menos. En malia que nos últimos anos as vendas baixaron moito, o certo é que o mes de setembro segue a ser a época máis importante para os comercios locais. Ademais, este ano a maioría deles participan na campaña da volta ao cole do Goberno Municipal. Todo axuda, sí, bueno, claro, sempre un aliciente máis a incentivar a compra aquí. Este é un dos 300 establecementos de Pontevedra no que está presente a campaña da volta ao cole. Todos os que merquen o material nos locais adheridos entrarán a participar no sorteo de 7 vales por valor de 100 euros. A lista dos comercios a podedes atopar na páxina web do Concello, www.pontevedra.gal.